Saúdos dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, volve Contrastes en Canal Rías Baixas, despois do receso de Nadal, voltamos cun tema de máxima efervescencia informativa, o caso Diana Quer. O máis exactamente, o enfoque que queremos hoxe plantexar é o caso de Diana Quer, o esclarecemento dese crime, pon o acento, pon o foco sobre outros casos, outras desaparicións. Ao redor de este argumento teremos inmediatamente tres testemunhas de excepcional valor e logo unha tertulia que agardo sexa de voso interese. Ata agora mesmo en Contrastes. Por lo tanto, sexan benvidos a esta nova edición de Contrastes. Retomamos co Aninovo e precisamente cun tema de máxima efervescencia informativa en Canal Rías Baixas, que tamén, como tantísimos outros medios nacionais e internacionais, por suposto todos os galegos, seguimos de perto os avatares do caso Diana Quer. E precisamente o foco do caso Diana Quer alumbra precisamente outros casos dos que tamén queremos falar nos vindeiros minutos. Antes da habitual tertulia cos nosos convidados, hoxe temos tres testemunhas que entendemos son moi ilustrativas do enfoque que hoxe queremos dar a este Contrastes en Canal Rías Baixas. Son irmás de tres mulleres mortas ou desaparecidas en circunstancias cando menos non esclarecidas, probablemente violentas. Están connosco Mari Carmen Iglesias. Mari Carmen, grazas por estar connosco, irmá de Sonia Iglesias, desaparecida en Pontevedra en agosto de 2010. 7 anos han pasado, transcurreron xa sin dato algún que esclareza ese caso. Rosa Arcos, benvida, grazas por estar connosco. Irmá de María Xosé Arcos, desaparecida en 1996, tamén en agosto, no Cabo de Corrubedo. Apareceu o coche, pero de ela non se soubo nunca nada máis. E Rosa Fernández Cervera. Rosa, grazas por estar connosco. Gracias por invitarnos. Ti eres irmá de Débora Fernández Cervera. Débora desapareceu cando facía footing entre Alcabre e Samil, e 10 días despois o seu cadáver se atopou unha cuneta, concretamente, da carretera comarcal entre Baiona e a Garda. O caso de Débora, como o caso de María Xosé, como o caso de Sonia Iglesias, grazas, non foron esclarecidos aínda, e entendo que as tres tedes neste intre quizás a ilusión, quizás a esperanza, non sei se moi ou fundamentada o leve, de que poidan ser reabiertas as correspondientes investigacións que, nos tres casos, están pechadas, cando menos por decisión xudicial. Empezamos por ti, Mari Carmen. Tes esa esperanza? Sí, pero, bueno, o caso, como ben dis, está arquivado xudicialmente. Esperamos que sí, que se volvese a reabrir gracias ao caso de Diana Quer. Pero, bueno, ata agora mesmo o que hubo e o que aportaron solamente foron indicios, non foron suficientes nunca como probas para levar a un posible culpable a xuicio. Recibiches algún tipo de chamada de información a partires do caso de Diana Quer por parte das forzas de seguridade a propósito do caso da túa irmá ou ninguna novedade? Non, ata o día de hoxe non. E no voso caso, Rosa Arcos? Non, tampouco. E ti tes fundadas esperanzas de que poida reabrirse o caso, ou polo menos que polo ruido, polo albordo, queipa precisamente esa posibilidade? Non, francamente non. Eu alégrome infinito pola familia de Diana de que pudera escribir polo menos un punto, non sei se final, pero un punto e aparte na súa desgracia personal, pero creo que no noso caso, e creo que en moitos outros, o que pasou co caso de Diana Quer non vai a servir para que se reabran. Sí que espero que sirva
para que o mellor a sociedade sea capaz de poñer a mirada encima destos casos que están sin esclarecer e que eso poda servir para que o mellor as cousas que as familias vimos reclamando desde hai tempo, como protocolos de actuación, unidades especializadas, medios, o mellor todo eso poda empezar a aparecer. Pero na investigación que atañe particularmente a desaparición de María Xosé, teño esperanza cero de que o caso Diana Quero poda reactivar. En cambio, no voso caso, Rosa, no caso da familia de Débora Fernández Cervera, vos si tedes, cando menos, estades presionando nese senso, na posibilidade de que se reabra a investigación, tomando como referencia o chicle, como posibilidade, entendo, non? Efectivamente, é unha posibilidade máis que barallamos, máis temos as nosas dúbidas. A realidade é que durante os 15 anos que levamos de investigación, as líneas indican, como ben dice Carmen, que hai indicios, pero a xueza, en este caso, non lle dá a credibilidade suficiente como para que se lle impute no cargo e que se investigue dunha forma máis fehaciente. Todo se ha quedado en conversacións entre policías e investigados. Realmente apoio totalmente a Rosa. Galicia é un punto negro onde estamos esquecidos, olvidados, as familias sentimenos frustradas e aferrámonos a calqueira cosa que poda servir para dar un haz de luz nos casos das nosas irmás. Hai moitas coincidencias entre os casos, a pesares, evidentemente, das diferencias de datas, o tempo transcurrido, pero, por exemplo, no caso da túa irmá e da túa irmá, hubo 2 personas que foron imputadas, nun caso incluso detido e encarcelado no cárcere de Teixeiro, creo lembrar. No caso voso tan só foi imputado. Sendas decisións xudiciais devolven a liberdade a esas persoas imputadas. Considerades que foi consecuencia dunha mala investigación, porque vos, ademais, no caso concreto dos familiares de María Xosé Arcos, criticáis respetuosamente, pero criticades a decisión xudicial. Sí, nos, dende o primeiro momento, o foco da culpabilidade sempre estuvo na mesma persona. Tardamos nada máis e nada menos que 16 anos en poder imputar a esa persona a raíz dunha reconstrucción, nova investigación que se fixo por parte dun corpo distinto que había levado as investigacións desde o primeiro momento, que é importante decilo. E aínda así consigues unha imputación, consigues que entre en prisión, tes un montón de indicios para que alguén deteña e decreto o ingreso en prisión dunha persona, xa non é o que digamos as familias, é o que dice unhos informes perfectamente argumentados, e aínda así se decreta a liberdade desta persona con un informe da audiencia que é contundente. María Xosé foi víctima de un homicidio, dun asesinato do que o único sospeitoso é el, e se devolve o caso ao xulgado de instrucción para que siga traballando, e o xulgado de instrucción o cerra, e van 6 anos, e desde aquel momento a familia de María Xosé Arcos non volveu a ter un solo contacto con ningunha persona encargada de investigación. Así é imposible. O auto xudicial no caso da audiencia, isto era coa Audiencia Provincial da Coruña, e no caso da túa irmá era a Audiencia Provincial de Pontevedra a que decidía desimputar o sospeitoso porque non había indicios sólidos. Efectivamente. Pero, bueno, non hai indicios sólidos porque tampouco se seguiron... Vamos a ver, tanto os meus pais como eu pensamos que se nos primeiros momentos, ainda que fose no primeiro mes ou incluso 3 meses despois da desaparición da miña irmá, a persoa que estuvo imputada, ao menos houvesen detido, estuvese no calabozo o mínimo que permite a lei, que son 72 horas, e lle houvesen quitado simplemente o tabaco, ao mellor agora mesmo teríamos outros resultados. O non facer iso e o contar en todo momento con que esa persoa colaboraba, seguiron outra serie de pautas. Entón, claro, se ti fas unha cousa en lugar de outra, agora estamos como estamos. Ademais, das decisións xudiciais coinciden en ambos os 2 casos das vosas respectivas irmás o feito de que o responsable, o máximo responsable da investigación policial era o mesmo, que era un comisario chamado Ángel Galán, que, ou se non era o mesmo, cando menos participaba ao mesmo equipo. Por certo, este comisario, que agora está retirado e dirixe un instituto que vai dando por aí charlas e conferencias precisamente sobre casos de desaparicións, recoñeceu en ambos os 2 que foi un
desastre a investigación. Con que argumentación? Pois mira, a verdade é que non cho podo dicir con claridade, porque a primeira sorprendida cando escoitei as declaracións fun eu. En este caso, o que nunca dixo a familia mentras estuvo no corpo, dixo cando montou precisamente o EPIC, non? Eu en este caso tengo un pouco de animadversión frente a Galán. Por un lado, estou tremendamente agradecida porque a realidade é que o caso da miña irmá estuvo aberto mentres el estuvo no cargo de comisario e no momento en el que el lo delega na Extremadura cambian de comisario e automáticamente, al igual que el caso de túa irmá, quedan cerrados e non temos nen sequén a quen dirixirnos cada vez que teñamos unha dúbida. Oye, hemos revisado o sumario, hemos encontrado isto que hai que cotejar, que tal, nen sequera tenemos un equipo de investigación asignado al que poder dirixirnos, con lo cual, indiscutiblemente, igual que estas familias que aquí estamos presentes, sentímonos esquecidos, olvidados, frustrados. Desde logo vemos que o somos as familias o colaboramos con asociacións como SOS Desaparecidos, que a verdade é que eu estou totalmente a favor deste tipo de asociacións, porque en mi caso han axudadome moitísimo. A realidade é que hoxe non estaría aquí se non fora por eles. Por certo, sentides unha sana envexa do desplegue de medios policiais no caso de Diana Quer fronte aos que se empregaron nos respectivos casos das vosas irmás? Bueno, sí, realmente sí. Porque creo que en todos los casos de desaparecidos as víctimas son igual de importantes para as súas familias. Non tería por que haber máis medios para uns casos que para outros. Sí. A experiencia amarga de 20 moitos anos eu non é algo que insinúe. Eu asevero que en función da capacidade das familias de chegar, de presionar, de falar con determinadas persoas, un ten ou non ten medios na investigación dos seus familiares. Porque o teño comprobado, teño contrastado, e é moi triste porque non todo o mundo é capaz de chegar, e hai moita xente que desgraciadamente non conta absolutamente con nadie o seu carón desde o momento en que lle desaparece un familiar, e iso non debería ser así. A realidade é que a propia policía, cando fai as investigacións, non che fai un asesoramento onde te di: oye, hemos levantado unhas probas de ADN, estas probas non se pide un escrito judicial dentro dun ano, prescriben e se destruyen. Eu he encontradome, cando empecé a levar o caso da miña irmá, porque anteriormente o levábamos os meus pais, encontroume con unha cantidad de aberracións que sinceramente me sorprenden. Eu que sigo máis ou menos tendo contacto con algúns dos investigadores que traballaron no seu día, porque despois de tantos anos codo con codo se ha creado unha relación de amistad aparte de la laboral, me encuentro que efectivamente eles non dan abasto. Galicia, al no tener una unidad de homicidios concreta y depender siempre de Madrid, pues nos mandan a los restos. Obviamente, a cada día hay nuevos casos que entiendo que son prioritarios en cuanto a la investigación, en cuanto a que hay que mandar a las personas más importantes para intentar esclarecerlos, pero no podemos olvidarnos que como as nosas irmáns son moitos os que estamos olvidados, nos xuzgados, estamos arquivados, e ninguén faise cargo deso, non? Víctimas de primeira e segunda. Lembro que ti máis eu falábamos noutro programa, en outra televisión, precisamente a partires do caso de Denis Tim, que foi moi rechamante precisamente tamén dese, digamos, diferente patrón, non? De hecho, en ese caso, estuvo a miña familia asesorando directamente a familia de Denis Tiem, asesorándoles precisamente porque víamos que lo que nos da el Estado non é suficiente, necesitamos precisamente unificar todas as nosas experiencias para poder loitar con máis forza, ¿no? Cada uno individualmente somos unha cifra, pero se todos realmente hablásemos de nosas experiencias, probablemente se plantearía unha reforma. Sí, estou de acordo co que la di. Hai cousas que son moi evidentes. A mesma roda de prensa na que se dá conta dos resultados da investigación de Diana Quer, que na que poñen encima da mesa todos os medios desplegados en unha reconstrucción que entendo necesaria, que bravo e xapó por eles por podela facer, pero cantas persoas se dedicaron a facer as reconstruccións das desaparicións de Sonia, de Débora, de María José?
2, 3, 4 axentes. En ese día se desplegaron máis de 100 axentes. É dicir, non é factible, non é posible que estes casos se resolvan se o que estamos esperando é a que suceda a casualidade, que con todo contentos que podemos estar todos pola resolución do caso de Diana, desgraciadamente, si ese individuo non houbera volto a intentar e houbera fracasado no intento, estaría esa familia como estamos nós. E a min non vai haber nadie que poda falar nin aquí despois de min, nin en calquera outro púlpito que me convenza do contrario, e creo que a elas as dúas tampouco. Despois da nosa experiencia de que foi un cúmulo de casualidades positivas que deron lugar a poder apresar a esa persoa. Esas mesmas casualidades, sendo negativas, pois temos os nosos casos. Casualidades e a súa reincidencia. Efectivamente, a súa reincidencia. Non esquenzades ese matiz. Pero non esquezades que no caso da desaparición de María José... E que a muller retíralle a coartada. Claro, e que, sí, pero no caso da desaparición de María José, o individuo que despois de 16 anos foi detenido e estuvo un mes e pico en prisión xa había sido investigado pola desaparición de unha persona anteriormente. O sea que no caso de miña irmán xa reincideu e xa non o pillamos. Pois agardo que este programa de hoxe, estas testemunhas das tres, sirvan de algún xeito para precisamente retomar, reabrir e relanzar as investigacións dos tres casos. Moitísima sorte e todo o noso apoio e todo o noso cariño. Mari Carmen, Rosa. Grazas ás tres. Nos continuamos. Bueno, imos facer unha brevísima pausa para a publicidade e para que pasen os contertulios de hoxe precisamente neste Contrastes, no que estamos a falar do caso Diana Quer, que pon o foco en outras desaparicións, en outras investigacións. Ata agora mesmo. Seguimos en Contrastes, despois das testemunhas que ofrecían as irmás de tres das víctimas probablemente de máis sona na recente historia de Galicia desta casuística. Imos falar cos nosos contertulios de hoxe que estaban precisamente escoitando e vendo esas testemunhas aquí no patio de butacas do Pazo da Cultura e agora incorpóranse ao noso set de Contrastes en Canal Rías Baixas. Empezo por esta banda, concretamente por este lado, que acumula os representantes de forzas e corpos de seguridade do Estado. Pepe Freire, José Freire, que tal, benvido, moitas grazas por estar connosco. Gracias a vos, boas tardes. Disfrutando recentemente da súa xubilación, pero moi vencellado, como sempre, a actividade policial, a actividade sindical, un dos fundadores e presidente durante moito tempo do Sindicato Unificado de Policía e Policía Nacional, que é a condición que precisamente trae aquí o noso convidado. Como o seguinte, que é Víctor concretamente Manuel Cid, que é Garda Civil e voceiro da Asociación Unificada da Garda Civil en Pontevedra. Víctor, grazas tamén por estar connosco en este Contrastes de hoxe. O terceiro representante deste sector é compañeiro de profesión, bello e querido amigo, Javier Romero. Que tal, Javier, como estás? Moi ben, gracias. Moitas grazas por estar connosco aquí. Javier Romero é xornalista da Voz de Galicia e está tendo un papel moi sobranceiro nas informacións que atinxen precisamente o caso Diana Quer. Pero ele, ademais, ten experiencia de abondo en algún caso anterior, do que falábamos recentemente, precisamente o caso precisamente de María José Arcos. Así que temos moito que falar tamén contigo. Desta banda, o noso letrado de referencia e de cabeceira, amigo e ben querido amigo. Evaristo Estevez, como estás? Boas tardes. Moi ben, boas tardes. Grazas por estar connosco. A súa será a ilustración dende o punto de vista xurídico, porque hai moito, evidentemente, que interpretar desde ese senso. O seguinte convidado é Venceslao Yáñez. Que tal, Venceslao? Benvido. Moitas grazas por facer o esforzo de vir hasta aquí, dende Ferrol, concretamente, onde reside e traballa. Ele é o delegado e voceiro de SOS desaparecidos en Galicia e, ademais, pai de unha persona desaparecida, o seu fillo concretamente. Falaremos deses casos e tamén do seu caso. E finalmente, Carme Fouces. Que tal, Carmen? Hola, boa tarde. Benvida, grazas. Tamén repite connosco a concelleira de Igualdade, de Promoción da Igualdade, Educación e outros aspectos, outras áreas, concretamente no seu traballo na Corporación Municipal de Pontevedra. Pero no que atinxe hoxe, estamos a falar, evidentemente, de cousas que ten moito que ver ca violencia machista, por exemplo, do que falamos de inmediato. Pero antes que nada, os seis miraron, escoitaron o que dixeron estas tres mulleres, as irmás de Sonia Iglesias,
de María Xosé Arcos e de Débora Fernández Cervera. Lamentan, entre outras cousas, e empezo por vostedes, as investigacións, a falta de medios, a falta de unha unidade especializada en Galicia para este tipo de sucesos, que lamentablemente son reincidentes, e probablemente tamén a precariedade frente a outros casos que tiveron máis medios, ou máis zona mediática, ou máis presións e influencias de outra índole. Señores Freire, decís, que teñen que decir? Vamos a ver, eu estaba escoitando as tres personas estas e, lógicamente, tiña dous aspectos que estaba barallando no momento que elas estaban falando, que era como pai, se a mí me ocurre o que lle está ocurrindo, por exemplo, a Venceslao, lógicamente, toda a crítica, todas as manifestacións en contra de que a policía ou a Garda Civil non haya resolto o meu problema serían justificadísimas. Pero, claro, teño outra condición, ou tiven outra condición que aínda, polo pouco tempo que pasou, aínda, igual que os sacramentos, imprime carácter e, polo tanto, permanece. E, polo tanto, claro, como ti sabes como se desenrolan moitas das investigacións en este senso, efectivamente, e teñen moita razón no que dicen. En Galicia non hai unha unidade, polo menos no Corpo Nacional de Policía, non hai unha unidade específica dedicada a estas cuestións, hai en Madrid centralizada, que presta o seu traballo cando é necesario unha determinada parte do Estado, e hai casos que se viron, como o caso dos nenos de Córdoba, como o caso de Mariluz en Huelva, que tuveron que trasladar ali a unidade de desaparecidos que lle chaman. Efectivamente, esa é unha realidade que hai que constatar e que temos que estar de acordo con elas en este senso, efectivamente, esta é unha realidade. Sí. No que atinxe a Garda Civil, Víctor? Bueno, na Garda Civil pues, ocurre cousa similar como os compañeros de Policía Nacional. É verdade que, bueno, que estas mulleres que estiveron antes falaban, claro, evidentemente, do caso seu particular, que é o que lles afecta, e con esa carga, pois, evidentemente, penso que a veces pois, non deixa, digamos, é unha situación particular propia que, digamos, non se pode extrapolar a outras. Entón, penso que si hai, ahora, os medios que hai non son os mesmos que había hai 20, 30 anos ou 10, tan siquera. O feito, por exemplo, de que hoxe en día todo o mundo teña un teléfono móvil, que un teléfono móvil este localizado permanentemente, que é unha ferramenta que moitas veces para esclarecementos de feitos se está demostrando bastante eficaz e que está dando pois, certos resultados. No que atinxe o caso de Diana Quer, en Bargantes, é fundamental a presenza precisamente dos efectivos que veñen, entendo que de Madrid, non? Correcto, sí, hai uns protocolos establecidos, sí, efectivamente, uns protocolos establecidos que sempre son os mesmos, sempre se realizan da mesma maneira con calquera caso. Dicir que se implica ou involucra as forzas de seguridade máis nun caso que noutro, non podo estar de acordo. Eu, vamos, sei que todos os compañeiros e compañeiras que levan o caso dende o seu principio ata a súa resolución ou non, desgraciadamente, ou no caso de que non se resolva, poñen as mesmas ganas de querer resolver e querer esclarecer e querer chegar ao fondo e ao final Eso... O debate está aberto, se queren intervir, poden intervir, sí, pero... Non, diga. No, solamente apostillar algo, un tema que non ten que ver, pero que sí, aquí durante moito tempo estuvemos sufrendo nesta zona a lacra da droga, porque todos sabemos que era unha zona, en fin, de entrada de narcotráfico. Hasta que se implantaron aquí determinadas unidades de loita contra a droga, pois non collemos as cantidades de droga que estamos aprendendo agora. Pois o mesmo teníamos que facer, un pouco no senso que se falaba antes, destinar unidades, por exemplo, a unha jefatura superior, que en Galicia haxa unha unidade da Guardia Civil e unha unidade da Policía Nacional dedicada a estas cuestións de desaparicións. Porque non é o mismo que che veñan de Madrid aos 15 días, dicío antes precisamente unha das persoas entrevistadas, que tú xa no momento tomes xa a investigación
e empeces a hilvanar os fíos todos que te poden conducir á resolución final. Plantexa vostede unha cuestión moi interesante, vou a situar neste punto precisamente o letrado, porque unha das cousas que botan en cara das forzas de seguridade son os protocolos que obran nos casos de desaparicións. Hai un tempo ata que se apertura a investigación, sí, porque inicialmente hai a sospeita de que poida ser ou non voluntaria, etc. Abogado, ese tipo, digamos, de protocolos perxudican ou causan un perxuicio inicial nas investigacións? O protocolo que eu coñezo creo que data do ano 2006, é un protocolo da Dirección de Seguridade do Estado e non establece ningún período de carencia antes de iniciar o que a búsqueda dunha persoa con unha denuncia de desaparición. O que si hai un análisis inmediato, que se produce de xeito inmediato, onde se analiza a vista dos antecedentes desa mesma persoa, é dicir, de situacións anteriores en que non fora a primeira vez en que desaparecera, a súa situación persoal, etc. Analiza, por decirlo de algún xeito, si estamos realmente ante un caso de peligrosidade desa desaparición ou si estamos simplemente ante unha desaparición que pode ser voluntaria. E logo dese primeiro análisis, que debe ser inmediato, e que ese protocolo así establece, saben a intervención dos forzos e corpos de seguridade, é dicir, non hai un lapso de tempo de decir, bueno, vamos a agardar como regla xeral 72 horas, porque non hai por que agardar 72 horas. Haberá casos en que efectivamente o típico caso de menor reiterativo desaparecido que marcha porque as notas non llevan ben e desaparece xusto nun momento determinado ou porque tiña un problema amoroso ou por calquera circunstancia deste tipo, e logo hai a persoa que sae a traballar ás 8 da mañán e que chaman ás 10 da mañán dicindo que esa persoa non chegou ao seu posto de traballo, que era unha persoa cunha dinámica de cumprimento de horarios, etc. Entón, son casos absolutamente distintos e que teñen que ter un tratamento distinto. O problema non xurde aí, o problema, creo polo que entendín antes, é que a resposta que se dá nese primeiro momento ante a falla de medios dispostos especializados na materia non é tan contundente cando esa resposta se produce porque se achegan os medios procedentes, neste caso de unidades centrais, pois xa pasaron o que se chama ese período intenso de busca, que son as 72 primeiras horas que se consideran esenciais na búsqueda de calquer tipo de desaparecido, polos temas de rastro, polos sistemas de videovixiancia, por a posibilidade de reconstruir os feitos de xeito inmediato, por facer vixiancia de determinadas persoas, por intervir teléfonos que se pudieran considerar sensibles na investigación, é dicir, o típico de calquer outra investigación, tanto en desaparecidos como en homicidios, como en calquer outro caso. Eu creo que iso é o realmente importante. Pero o protocolo existe. Se o protocolo se aplicara de xeito profesional e se dotara dos medios necesarios, seguramente o resultado podría ser distinto. A clave probablemente estea nos medios. Hai un erro, hai unha instrucción do 2009 en que xa non fala das 48 horas para esperar para presentar a denuncia, senón que fala de denuncia inmediata. O sea que non é correcto iso de que haya que esperar, non. Ahora mesmo, as oficinas de denuncias do Corpo Nacional de Policía tenen orden expresa de que tan pronto se produzca unha denuncia e haxa os elementos necesarios, lóxicamente. Claro, se a mí me dicen que Paula Echevarría se presenta na comisaría a decir que Bustamante se marchou de noite, un fin de semana, a buscar tabaco, que logo non apareceu, lóxicamente non é creíble eso. Pero se unha persona con as determinadas circunstancias que logo se queres podremos evaluar cales son, cando o policía ou o Garda Civil ten que tomar esa iniciativa e dicir, oiga, aquí está pasando algo, ten que ser inmediato. Canto fai, sí, Carmen, enseguida, canto fai da desaparición do seu fillo e como foi o protocolo? Pues la desaparición de mi hijo pues hace ahora, dentro de 9 días, 62 meses. El 12 de noviembre de 2012 ¿Las fuerzas de seguridad reaccionaron de inmediato o tardaron? Vamos a ver, tardamos unos días en saber de la desaparición. Pues él hacía su vida, tenía su casa, tenía unos días que venía a nuestra casa, a partir de ahí fue donde nos dimos cuenta y tardamos un poco, a lo mejor tardamos una semana en presentar la denuncia. Se hizo la denuncia en ese mismo día, un poco por presión, ¿no? Por insistencia. Y a partir de ahí, sí, empezaron a trabajar. Pero bueno, yo en mi caso,
a los 4 días, yo presenté un martes la denuncia, el sábado, pues mi hijo era un chico que le gustaba mucho la fotografía, iba mucho a quitar a la costa fotografía, paisajes, bueno, y pensamos que le pudo haber pasado algo en un primer momento, como él no era una persona que cogiera y se fuera de casa sin avisar, o sea, ausentarse unos días sin avisar a la madre, pues quedamos de hacer una batida el sábado siguiente, con los compañeros, amigos, familiares, y mi sorpresa fue cuando yo, antes de la hora de quedar con los compañeros, me fui a junto del jefe de Protección Civil, y resulta que ellos no sabían nada. O sea, el protocolo, supongo que el 112 tendría que haber activado el protocolo, avisar a todos los cuerpos de seguridad del Estado, a los cuerpos de Protección Civil, y no se hizo. ¿Y la investigación sigue abierta en el caso de la desaparición de Sofía? La investigación de mi hijo, hoy por hoy, está estancada. Es más, yo me enteré de casualidad de que la investigación la llevaba la UCO, la UDEP y la Policía Nacional, y yo me enteré de casualidad un día que fui allí a consultar un tema de que se le había pasado a la brigada de desaparecidos. O sea, como quien queda ahí, no se cierra, queda aí aparcado e nada máis. Carmen? A ver, eu creo que efectivamente, tal como un pouco que se relatou das convidadas anteriores, das irmáns de todas as mozas desaparecidas e de todas estas mulleres que están pois en este momento esperando unha resolución, e de todas esas familias, hai víctimas de primeira e hai víctimas de segunda. É dicir, a ninguén se lle pode pasar pola cabeza que en unha matanza masiva como pode ser os actos terroristas non se artelle por parte do Estado todo un despregue de medios tanto de seguridade, xudiciais, de indemnizacións, de medios económicos, de todo tipo. No momento que arranca unha matanza desas características, da nada saen infinidade de medios que se poñen en marcha. En este caso, levamos, desde o 2003, desde que temos rexistros, casi 1000 víctimas, moitísimo máis, 1000 víctimas sin contar nin os menores, nin os, por exemplo, o caso de Diana Quer non sería unha víctima de violencia, en principio. Entón, só contando estrictamente as víctimas de violencia de xénero, estaríamos a falar de casi 1000 mulleres. Con eses datos en riba da mesa, aínda estamos agora falando de se hai medios ou non hai medios, de se hai unidades especiais ou non hai, de se é necesario trasladar medios desde outros lugares ou non. É dicir, estamos ante claramente víctimas de segunda categoría, porque se tuviéramos claro que eso é unha cuestión absolutamente prioritaria polo volumen, hai unha macroencosta da Unión Europea, unha macroenquisa da Unión Europea do ano 2014 que fala que unha de cada 3 mulleres europeas sufriu violencia machista, sufriu violencia, non acoso, nin abuso, violencia directamente. Estamos falando de 80 millóns de mulleres na Unión Europea. É unha situación absolutamente dramática. En este momento hai en torno a 15-20 homes que están planificando o asasinato da súa parella ou da súa exparella. Estamos a falar de casos como o da rapaza que morreu estampada contra unha gasolineira, que levaba clamando de que iba a ser asasinada, con un tío que é absolutamente de libro, un señor condenado por violencia, un señor que era violento, que sabía perfectamente que iba por e acabou asesinando a esa muller. E non se sabe que pasou, nin que medios se puxeron, se foron necesarios ou non. Hai uns días, lamentablemente, morreu un anciá nos servicios médicos en urxencias por desatención e rapidamente se abriu unha investigación para depurar as responsabilidades, polo menos diagnosticar o problema. Eu non digo que teña que sancionarse a nadie, digo que polo menos diagnosticar onde estuvo o erro. E evidentemente, a mí non me cabe absolutamente ninguna dúbida que todos os axentes da Policía Nacional, da Policía Autonómica, da Guardia Civil, de todos os corpos, individualmente se deixan a pel. Cando teñen que facer o seu traballo, deixanse a pel. Pero, lamentablemente, a decisión non está nas súas mans. A
As decisións ven desde outros estamentos. Entón, supoño que vivirán con moita frustración en moitos momentos como non poden avanzar no seu traballo e como, ao mellor, incluso, poden chegar a ter hasta manobras de despiste para intentar derivar e que morran determinadas cuestións. Imos esgotar esta primeira ronda de intervencións. Teño precisamente pendente que se estree Javier Romero, o querido compañeiro da Voz de Galicia. Falaba Carme Fouces de que inicialmente Diana Quer non sería tipificable como un caso de violencia de xénero, pero é probable que sexa un caso de violencia machista. Se confirmara a autopsia, e temos o informe preliminar da autopsia, algúns datos sobre o particular, que descarta rotundamente que houbera atropelo, que era a versión que estaba a relatar a Buín, o Chicle, e, polo tanto, como decía o auto xudicial, o feito de que o corpo de Diana aparecese espido apunta que hubo algún ilícito de tipo sexual. E por aí probablemente vayan os tiros. Ti estás en permanente contacto cos compañeiros que están a realizar precisamente ese traballo informativo. Cando entrábamos en este plató, aquí no Pazo da Cultura de Pontevedra, esta era a situación, non hai novedades da aínda, sobre o particular, que poidan comentarse públicamente, porque estamos con moito disque. Pero, con respecto ao caso, que estás a seguir desde o primeiro momento, desde o principio de todo, claro, cando pasaban os feitos en Pobra do Caramiñal. Decían as tres irmás que aquí hubo moitas coincidencias que permitiron esclarecer o caso. Que sensación tes ti, como xornalista que está seguindo o pé da noticia, o desenrolo precisamente desa investigación? É así? E hai investigacións de primeira e de segunda, como decía Carme Fouces agora, e antes as propias irmás das tres víctimas? A mí lo primero que me consta es que, como decía Carmen, cada agente de cada cuerpo de seguridad se deja la piel en estos casos, eso que vaya por delante. En el caso de Diana Quer, que es el que yo más he conocido, aunque he llevado otras desapariciones que siguen en esa situación, con investigaciones abiertas, ninguna archivada, en el caso de Diana Quer se dieron una serie de casuísticas desde la misma mañana del 22 de agosto. En el caso de Diana Quer, como digo, agentes de la Policía Judicial de Noia, que fueron los primeros que cogieron el caso, esa misma mañana no necesitaron esperar ni 24 ni 12 horas, detectaron que algo había y a partir de ahí se activa una investigación, que apunta a una joven con una buena presencia, que podía ser el objetivo de algún depredador. A partir de ahí se empieza a investigar el móvil. El teléfono móvil es siempre la columna vertebral de esta investigación. Tanto antes de aparecer como una vez que aparece bajo el viaducto de Taragoña. ¿Por qué? Porque deja un rastro. Y ese rastro, a las pocas horas, permite decir que hay un rastro, efectivamente, por una carretera y que hay cosas que no cuadran. Volvemos también a lo que pasa casi un año, 16 meses después. ¿Por qué todo esto se soluciona? ¿Por qué todo esto se puede tener un autor confeso? Y es lo más importante, localizar un cuerpo, porque sin cuerpo puede que no hubiese resolución del caso, o puede haberla de forma parcial, y todos aquí nos podemos ir a Sevilla y a recordar el caso de Marta del Castillo, ¿no? Aquí hay una reincidencia de un individuo que está por ver si tenemos dos casos constatados, tres, que podía ser el de la cuñada, en la que en el 2005, siendo menor de edad, también ha podido cometer abusos sexuales, ¿no? Gracias a esa coincidencia y a un trabajo de la Guardia Civil que nunca ha desistido en 16 meses, hasta el punto de que, sí, en la recta final, son más de 30 agentes los que se desplazan de urgencia el 27 de diciembre a Galicia por precisamente la denuncia de Boiro. Pero, ¿y si la chica de Boiro acaba en el maletero del coche y en otro pozo? Y nadie ve nada. ¿Y si los dos testigos de Boiro que pasaban por allí no pasan? Porque la chica ya estaba dentro del maletero, a excepción de... Se comportan como os outros dous que pasaron estes días e deixaron a muller violada tirada en atención, por exemplo. Entonces, no caso de Diana Quer, creo que todas as partes son conscientes de que el azar jugó un papel a favor fundamental, lo cual no quita que el trabajo, yo no tengo conocimiento de otros casos,
que hayan alcanzado esa dimensión, ya más que la social, la policial. Pero bueno, en la comarca de Barbanza, por ejemplo, en la parroquia de Bealo, en el municipio de Boiro, un año antes apareció una señora que se llama Manuela Lorenzo, de 72 años, y yo puedo decir que no se dedicaron los mismos medios. De todos modos, debate abierto, con respecto ao que decías, eu creo lembrar de hai varios anos un caso de características similares na comarca, creo recordar que na zona interior da provincia de Ourense, concretamente creo que era na zona, non recordo, cerca da Agudiña, Viana do Bolo. Unha moza que desaparecera hai moitos anos en Viana do Bolo e que se fixera unha investigación bastante prolixa por parte da Garda Civil e que chegado un momento tívose que sobreser provisionalmente porque faltaba todos estaban convencidos da autoría, pero evidentemente faltaban as probas de cargo necesarias para poder vencellar o que se consideraba autor dos feitos co pasamento da moza. A Garda Civil non deixou de investigar o asunto pese, igual que pasou no caso de Diana Quer, pese ao sobreseimento provisional das actuacións. E ao largo, varios anos despois, por mor dunha chamada telefónica creo que era co gallo dunha investigación dun delito contra a saúde pública nas Illas Baleares, apareceu unha chamada telefónica onde esa persoa facía unha especie de recoñecemento do ocurrido anos atrás. En base a eso conseguiuse deter e conseguiuse pechar o caso. É dicir, primeiro a investigación ten que ter todos os elementos en riba da mesa para evidentemente chegar a un resultado satisfactorio, que o resultado satisfactorio é poñer o culpable diante da xustiza, pero tamén tes que ter ese pequeno golpe de sorte en determinadas circunstancias para que, sobre todo, en delitos onde o que prima é a desaparición do cadáver ou a desaparición de calquer evidencia que te poda vencellar o feito do asesinato da persoa, hai que manter todos os medios dispostos e ás veces hai que agardar a que realmente o tempo, en determinadas circunstancias, poda propiciar eses deslices que moitas das veces cometen os autores deste tipo de delitos, como pode ser a reiteración neste caso. En el caso de Diana Quer hay que valorar que el 19 de abril el juez, bajo mi opinión externa, pero creo que con un criterio más que acertado, decreta el sobreseimiento temporal de la causa, pero no lo hace porque la Guardia Civil el trabajo de la Guardia Civil no esté resultando, todo lo contrario, lo hace porque hay unos plazos de instrucción que no se pueden sobrepasar, y porque me consta que pese a que lo hizo condicionado por un reglamento interno, en ese momento José Enrique Aguingey estaba más que señalado. José Enrique Aguingey está señalado desde noviembre del 2016 y no se pudo constatar hasta que su implicación en el caso de Diana Quer, hasta que el pasado 25 de abril, casi 13-14 meses después, cometió el desliz, un desliz tosco, un desliz que casi, presuntamente pudiera haber implicado otro fallecimiento. Que es decir, 25 de diciembre. 25 de diciembre pasado, perdón. En Boiro, la rapaza de Boiro. Estas investigacións son as investigacións que teñen unhas zonas moi oscuras, moitas ocasións. Hai que ter en conta tamén o estado garantista no que vivimos. Supoño que estes mesmos feitos, cando vivía Franco, e que en paz descanse, pois resolvíanse en 5 minutos. Todos sabemos en plano que tipo de métodos, que Dios queira que estén alá moitos anos. Pero hoxe en día a policía sigue traballando. Eu sei que hai casos, algún que afecta a Pontevedra, que eu vivín de cerca. Hombre, eu de que se dedicaran os medios de Pontevedra, a comisaría de Pontevedra, por exemplo, no caso de Sonia, sei que se puxeron todos os que tengan máis. Xente de paisano, acudeu ao lago de Castiñeiras, peinamos a zona, traballamos todo o que podíamos porque era unha conveciña nosa e tiñamos que poñer toda a carne no asador para que eso fora. Pero vivimos nun estado moi garantista, e salvo ese golpe de sorte, que como dicía o letrado, e como foi o caso de Diana Quer, ten que ocurrir en algún momento. Pasa no fútbol,
Dicen, un gol de suerte, no, tuvo suerte, no, Sí, é que a pero suerte hai que buscala, claro, se estás a defensiva e non vas ao ataque, non podes meter gol. Pero saben ambos os dous que, por exemplo, o pai de Marta del Castillo dixo que a Policía Nacional está a facer política e a Garda Civil é a que está a traballar, que é unha, en fin, é unha declaración un pouco fraticida entre ambos os dous corpos e forzas de seguridade do Estado. Pues mira o que nos queremos. No, evidentemente, senón eu non poño en dúbida eso, pero o que pode ser é que exista ou cunda a percepción de que en este intre, o mellor, é máis efectiva a laboura investigatoria da Garda Civil que da Policía Nacional. Pero hai este caso concreto, que é certo, tuvo un éxito con sorte ou sin sorte, pero a policía ten outros éxitos, como foi os nenos de Córdoba, ou que foi o tema de Mariluz de Huelva, etc. En fin, non vamos a entrar en eso, porque eu entendo, lógicamente entendo o pai a este señor, porque lógicamente ten que estar baixo unha presión, baixo unha angustia tremenda, vendo como outros casos se solucionan, e o del non. Claro, tamén que me digan neste caso que non se puxeron todos os medios. O río Guadalquivir peinouse de arriba a baixo. Gastáronse moitísimos cartos en esa investigación. Pois por ese golpe de sorte, porque... Non está pechada. E a búsqueda sigue activa. E a búsqueda sigue activa. É que como sigue activa, o que pasa, contarlle isto á hermana de Sonia, de que a policía non pecharíase judicialmente. Polo que dicías antes, porque hai uns plazos, hai que pechalo se non hai unha salida a esa investigación. Pero a policía vai seguir. A día de hoxe, por exemplo, no caso de Sonia Iglesias, hai algún inspector, alguna das unidades da comisaría de Pontevedra que está a traballar en ese caso? Claro que se está traballando, aseguro que se está traballando. O que pasa é que non ten trascendencia xudicial porque en ese ámbito está pechada. Pero en calquer momento, como contaba Evaristo fai un rato, unha chamada despois non sei canto tempo ou unha historia destas, pois dá lugar a que se reabra e que se solucione Volvemos al caso de Diana. Se archiva el 19 de abril, se decreta, el sobreseimiento temporal el 19 de abril y la UCO ha mantenido de lunes a viernes en la comandancia de Lonzas de La Coruña agentes que estaban en perfecta sincronización con personal de Policía Judicial de delitos contra las personas y no se ha dejado de trabajar pese a que la causa estaba sobreseída y había una comunicación fluida tanto por parte de la familia como por parte del juez instructor. La suerte, tanto para la chica de Boiro como para la resolución del caso, fue lo que pasó el 25 de diciembre pasado. Imos a publicidade e de seguido retomamos en Contrastes na segunda e última parte deste programa de hoxe a partir do esclarecemento do crime de Diana Quer que pon o foco sobre outras investigacións e outras desaparicións. Ata agora mesmo. Seguimos Contrastes, Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, onde estamos a gravar precisamente este programa de hoxe a partir do esclarecemento do caso de Diana Quer que pon o foco en outros casos, en outras desaparicións. Unha das nosas convidadas, que é precisamente Carme Fouces, concelleira de Promoción de Igualdade do Concello de Pontevedra, ten prisa, que ten que ir a unha reunión, así que vou comenzar este turno de intervencións con vostede a partir precisamente de unha valoración que pídolle no caso Diana Quer, porque podemos entender que haberá un antes e un despois do caso Diana Quer, especialmente no que atinxe a sensibilización social sobre a violencia machista, e pode ser que tamén no que atinxe o tratamento xudicial deste tipo de casos. Podemos ser optimistas. Vamos a ver, eu creo que o caso de Diana Quer é unha consecuencia dun caldo de cultivo donde nos estamos a cocer todos e todas, donde basicamente de aí nace despois toda esa guerra contra as mulleres que en este momento, pois lamentablemente, temos que chorar. Por mor de todo ese escenario que se vai creando durante todos estes séculos e milenios ao redor deste sistema, ao final chega un momento que é como unha ola express e estoupa. Hai 20 anos, o caso de Ana Orantes, a muller que saiu tamén nun programa de televisión denunciando que a seu marido pois a maltrataba desde facía moitos anos e despois foi asasinada, provocou tamén un cambio totalmente e un avance importante en toda a loita, e aí empezamos a falar de leis e de protección. Hasta ese momento
e estou a falar de hai 20 anos, é dicir, hai 4 días, hasta ese momento estaba todo baixo a alfombra, todos estábamos poñéndonos de perfil e ninguén se facía eco de ningunha desas denuncias. Agora, despois chegou todo este tema da manada, houbo aquí un punto de inflexión tamén importante que está pasando desapercibido, e é importante. Eu non tei un cambio, un reaxir da sociedade cando se quixo modificar, e de feito se modificou para peor, a lei do aborto. Cando houbo unha modificación da lei do aborto por parte do ministro Gallardón, aí houve un rearme total contra todo este proceso. E despois de aí viñeron, lamentablemente, casos como o caso da manada, que tamén deu moito que falar, e como agora este caso de Diana, que era un pouco como todo a gran conclusión de todo o que levamos vivindo durante estes anos. Que vai ser diferente? Eu o que máis desexo, aparte de que a xustiza efectivamente ten que facer acto de contrición en moitas cousas e intentar avanzar en esos ámbitos, tamén é moi necesario o cambio de relato dos medios de comunicación. Non estou sinalando concretamente a ningún, pero sí estou falando un pouco do que se respira. É dicir, das cousas que estuvemos escoitando de si Diana Kerr, en este caso de que nos está a falar, que si ia de noite, que si saía, de que si quedaba con algún amigo por redes sociais, toda esa sarta de calumnias e que ademais que están colocando sempre as mulleres como que somos mentireiras, como que non somos de fiar, como que somos tendentes a denunciar falsamente os nosos exparellas ou as nosas parellas. Toda esa dinámica que despois provoca unha serie que son relatos falsos, porque despois vas aos datos e é todo falso. A memoria da Fiscalía do ano pasado, do 2017, di que houve 0 denuncias falsas. Pero seguimos co discurso e seguimos. Entón, eu creo que os medios de comunicación, que non son o paradigma de todo, evidentemente non son nin os culpables, nin os que solucionen todos estes problemas, pero sí é verdade que a ventana pola que se forma moitísima xente e pola que se informa. Entón, hai que ser moi coidadosos con eses tratamentos. Na parte que atinxe os medios de comunicación, atinxe a calquera de nós, entonamos o mea culpa. Pero, postos a falar, dígame vostede cal é a súa opinión sobre o papel da muller do chicle. Porque, cando menos, é chamativo que prestara coartada durante un tempo, logo desfixera a coartada e agora declare, concretamente no xornal A Voz de Galicia refírense esas declaracións, que está disposta a seguir mantendo a relación de parella con él, e apoiarlo, e chámelle por teléfono, etcétera, etcétera, etcétera. E, por certo, está cando menos un pouco gris ou vidrioso o asunto da suposta agresión sexual á irmá, precisamente, da muller do chicle. A muller do chicle é un claro exemplo do que estou a falar, é dicir, estamos nun ambiente determinado, criados todos e todas dunhas maneiras determinadas, hai un mandato masculino que di que os homes deben de ter poder e potencia, e hai un mandato femenino que di que as mulleres temos que proporcionar coidados e benestar e facilidade da vida dos demais. Hai moita xente que é capaz de facer unha mirada crítica sobre esa educación e sobre todo ese traballo, e hai outra xente que non ten feito ese traballo, homes e mulleres. É dicir, de todo tipo. Mira, do que son dos vídeos estes de YouTube que se baixan promocionais das películas de Disney, a máis vista na historia de Disney foi La Bella e la Bestia. Por riba de Star Trek e por riba... E La Bella e la Bestia o que di é un relato de unha muller moi bonita, moi guapa, que é capaz, a través do amor e da sumisión, de sacar a bondade dun home feo, millonario e cruel. Ese é o ambiente no que estamos a criar, no que nos seguimos criando, e é un mega éxito. Entón, de aí sale a muller do chicle e outras moitas mulleres, donde subliman a través desa relación amorosa e desa relación de comprensión e intentan, pois redimirse elas e redimir a seus compañeiros. Pero é a historia da humanidade, eso é así e sempre foi así. Por certo, que a muller do chicle, Entervesti, Javier, está desimputada, pero digamos que
aínda o foco está posto sobre ela, non? Sí, bueno, yo lo primero quiero decir que los medios de comunicación no creo, yo no comparto la visión que ha dado la compañera de la tertulia sobre que seamos un altavoz en ese sentido. No lo comparto para nada, ¿no? Pero la mujer del chicle, de hecho el auto judicial, que bueno, pudimos tener acceso a él, dice claramente que hablábamos antes de la permisividad, ¿no? El Código Penal recoge que una mujer no tiene por qué declarar contra su marido y no le va a pasar nada, ¿no? Ella, el juez, en el Ainda que entorpecese a investigación tanto tempo. Le da el toque de atención, sí que dice que ha interferido gravemente en la investigación, pero precisamente apelando a ese artículo del Código Penal, que no recuerdo ahora, bueno, pues no hay forma de probar. Además, bueno, luego está la coartada de la tecnología, su teléfono móvil, otra vez, volvemos a los teléfonos móviles, las señales permiten confirmar que nunca, que la noche, la madrugada del 21 al 22 de agosto no salió de su casa. La pregunta que me entra a mí es si ahora lo tienen tan claro que las señales telefónicas permiten confirmar que no se movió de su casa, más allá de las declaraciones que la secunden, ¿por qué antes, cuando ella declaró, no se cotejaron esas señales y esas geolocalizaciones, ¿no?, que cogen los repetidores? Precisamente, además, el repetidor que está allí en Taragoña está como a 500 metros de su casa, ¿no? De todos sitios hay unha cousa que nos está tratando, creo que a fondo, que unha cousa é que, neste caso, a muller teña o dereito, que é un dereito, a non declarar, si como consecuencia desa declaración perxudica ou inculpa ao seu marido. E outra cousa é que na súa declaración como testemunha, porque supoño que a súa primeira declaración fora como testemunha, deliberadamente minta. Son dous cousas completamente distintas. É dicir, o mentir como testemunha ten unha relevancia penal, con independencia de que ti non tes a túa obriga, non estás dispensado de declarar cando como consecuencia da túa declaración, esa é a correcta dicción, cando como consecuencia da túa declaración podes ocasionar unha imputación a unha das persoas que sinala o Código Penal. Pero eso non quere decir que ti mintas deliberadamente, porque a mentira ten unha repercusión dentro do Código Penal, que non é a do encubrimento, pero ten outra repercusión completamente distinta, que é unha obstrucción manifesta a actuación da xustiza. Isto é unha cuestión que estes días me preocupa, porque isto é algo relativamente habitual, é dicir, o desprezo absoluto pola verdade en moitos dos ámbitos da administración de xustiza fai que moitas veces sexa terriblemente complicado para aquel que ten que administrar a xustiza poder facelo de xeito adecuado. E, sobre todo, a non persecución de situacións como esta, é dicir, de situacións que derivan de que unha persoa deliberadamente comete o que se chamou sempre un perxuro, non? É dicir, que son situacións completamente distintas. Unha cousa é mentir cando tes a condición de testemunha, outra cousa é encubrir. Son dúas cousas completamente distintas. E tes o dereito a non declarar. A non declarar, efectivamente. Aquí lo que recogen las diligencias, que bueno, pues hemos tenido acceso a ellas, además hay que recordar que no está, aunque son reservadas, no está decretado el secreto del sumario, lo que viene a decir es que cuando ellos, Diana Quer desaparece el 22 de agosto, en noviembre son citados a declarar, porque ya hay indicios que ubican a este individuo como bueno, partícipe al menos de la desaparición, que él le dice a su mujer que lo secunde diciéndole que fueron ambos a robar gasoil. Un delito que por otro lado está muy extendido en la comarca de Barranca. Y dicen, plasman las diligencias, que en la segunda declaración de los cuñados, el primer día que van a declarar, a finales de diciembre del 2016, reciben una llamada de camino al puesto de la Guardia Civil pidiéndoles que se citen en un punto intermedio y que les dice que, mira, es que me quieren inculpar este delito, yo no he hecho nada, me tenéis que cubrir porque, claro... Ya. ¿Por qué aceptan ellos? Por certo, pregunta ao abogado. O papel do seu colega Sierra, abogado defensor de José Enrique Abuín, agarrándose á hipótese de un presunto atropelo que o informe preliminar da autopsia tira por terra, semella unha estratexema xurídica entendible dende o punto de vista profesional, pero
En fin, eu sempre pregúntome o seguinte, hai que ter digamos, un certo drama interior, ¿no? Un certo combate interior, porque hai que ter estómago ás veces para levar unha defensa como estas, ¿no? Pero entón non te dediques a esto. Evidentemente, evidentemente. Decir, pero Sierra días. está deixando a fiestra aberta ante a posibilidade de que se hai agresión sexual eu perdo a confianza no meu cliente. Bueno, eso é outra cuestión da relación cliente-abogado que eu non me vou a meter. No, evidente. Pero evidentemente, se a mí me din que ti tens que levar este asunto, que se eu son abogado, poderei decidir si quero ou non quero levar un asunto. Pero no momento en que, é dicir, a estrategia defensiva ten que ser aquela acorde cos intereses do teu cliente, con independencia do que a ti, persoalmente, unha vez que chegas a casa, cerras a porta do despacho, podas pensar con respecto a estes feitos ou outros parecidos. Claro. Pero a túa defensa ten que ser a millor posible para procurar ao teu cliente. A defensa practicada polo meu compañeiro, xa que me fixeche a pregunta, me parece adecuada naquel momento, aínda que débil, porque evidentemente este é un asunto onde todo o mundo dende o principio supemos que estaba abocado o resultado da autopsia. Por certo, o resultado da autopsia aquí é absolutamente definitivo, incluso para o tipo delictivo. Te dixo textualmente, ojalá que el informe, cuando exista, avale las tesis de Enrique Buin, por su bien y también para que nosotros tengamos conciencia clara sobre lo que tenemos que hacer. ¿Qué se puede desprender de esto? Un pouco lo que dice el moderador. Claro, está con un pé fora do un pé estribo. fora co outro dentro. Claro. A cuestión está en que, desde o meu punto de vista, a súa estrategia, que era a pregunta inicial, con respecto a facer esa afirmación, a mí me parece adecuada. Agora, o problema que hai é que todos sabíamos que do resultado da autopsia esa estrategia podía caer abaixo como un castelo de naipes. E o problema que hai é que se cae abaixo como un castelo de naipes, pasamos do homicidio imprudente directamente prácticamente ao asesinato por mor da alevosía. Por certo, e serían incluso ambos os dous co agravante que comentamos do 22.4, co agravante do propio xénero, que é un pouco a traslación da última sentencia dictada pola Audiencia Provincial de Oviedo en unha materia similar co da Mancuerna, non? Co asesino de Mancuerna. Unha pregunta breve, unha resposta breve, por favor. Sería, en ambos os dous casos, se fose homicidio ou se fose asesinato, xuicio con xurado popular? Sí, sería ambos os dous. Xurado popular. Non se houbera un componente de índole xénero, verdade? Ou machista? Ou se se confirmara ilícito sexual? Sí, efectivamente. E ademais hai unha cousa máis, é que se non se confirma a existencia de componente sexual, é dicir, se non se pode chegar a probar a calificación non vai como a existencia dun delito de índole sexual asociado ao que o asesinato en sí, agora que está moi de moda, pois non se lle podería aplicar a prisión permanente revisable. É que quería desembocar aí precisamente, a prisión permanente revisable. Porque está todo o mundo falando da prisión permanente revisable co tema de Diana Quer, cos datos que hai hoxe en día, mentras que a autopsia non estableza a existencia dun delito sexual asociado ao propio delito, pois evidentemente non entra dentro dos tipos delictivos que permiten a imposición dese tipo de... Quería desembocar aí precisamente preguntarlle ao delegado de SOS Desaparecidos de Galicia sobre ese particular, porque, por exemplo, está a reunir firmas, fixérono moita xente por España adiante, pero tamén aquí a nai das nenas que foron asesinadas polo seu pai en Moraña. A exmuller, mellor dito, de David Zoubel. Está a pedir que se manteña a prisión permanente revisable porque precisamente o seu exhome foi o primeiro condeado en España sobre ese particular. Cal é o punto de vista, non sei se hai un punto de vista corporativo de SOS Desaparecidos ou o seu personal sobre esa posibilidade? A posibilidade dese tipo de condena en este tipo de casos tan graves. De título personal, considero que tienen toda la razón del mundo que esa ley no está... Que hai que mantela. Hay que mantenerla. Que debe de ter unha condena, digamos, exemplar. Efectivamente. Evidentemente, as forzas de seguridade supoño que non pode opinar sobre o particular. Poden vostedes. Bueno, se poden, adiante. Eu son partidario, sempre cando con excepción. A prisión, en teoría, é para reinsertar. É dicir... En teoría. En teoría. Bien, se se pode reinsertar, eu non son partidario de que este na cadea máis dun minuto máis
polo que foi condenado. Pero se non se pode reinsertar, sobre todo neste tipo de delitos, que además temos infinidade de exemplos sobre todo en tema de agresións sexuais, o famoso acosador, violador do ascensor en Cataluña, etcétera. Eu son partidario, pero 100%. Son partidario no tema do terrorismo, evidentemente. Pero con este matiz, Eu creo que debemos de ter cuidado e non debemos de falar destas cousas en quente, porque sacar este tipo de debates con esta resolución, con estas cousas, nos pode levar a veces a conclusións erradas. Eu creo que debemos de intentar abordar este tipo de problemas que son, definitiva, o que condenaron a persona de por vida ou non condenada, é dicir, estou falando de máis tendo claro o que significa para todas as mulleres e todas as víctimas de violencia, pero é máis prudente, baixo o meu entender, que retirarse un pouquiño, enfriar un pouco a cabeza e a partir de aí empezar a deseñar se é necesario ou non é necesario. Con estes debates abertos tan a flor de pel na sociedade nos pode levar a conclusións ás veces un pouco complicadas. Eu creo que partimos dun descoñecemento profundo do que é a prisión permanente revisable. É revisable, nos quedamos co concepto de permanente, e eso nos nubila un pouco o cerebro, non ten nada, é dicir, o único que... É igual que sea permanente, que decir, non me estou referindo tanto a que sea permanente revisable, digo que este tema das penas en plena resolución dunhas situacións como estas, pois nos pode a veces desenfocar un pouco porque estamos moi ata que chegue o suizo. Sí, pero bueno, estamos xa colocando carro antes dos bois. Eu podo comprender a diferencia política. Teño que empezar por manifestar que vamos radicalmente en contra da prisión permanente revisable. Dito isto, creo que non é unha cuestión política. Tamén creo no efecto ejemplarizante de determinado tipo de penas, como, por exemplo, a prisión permanente revisable. O que non podo entender é como, por unha banda, se pode reivindicar a existencia dun agravamento específico nestes casos e por outra banda impedir a aplicación o mantemento dunha lei que aparentemente está creada precisamente para criminalizar conductas como esta que nos ocupa, non como a de Diana Quer, porque insisto en que, de acordo cos datos que hai hoxe en día, entendo que en ningún caso se lle podería impoñer a pena de prisión permanente revisable, pero si se deran circunstancias de naturaleza sexual, é dicir, si se acreditara a existencia dunha agresión sexual a lo menos como grado de tentativa, e logo, chegado o momento, o asesinato en sí, que ese sí, evidentemente, o homicidio en calquera das súas formas, é dicir, o agravamento da condena non debería ser un motivo, neste caso, por parte de calquera colectivo que este reivindicando a dureza da reacción judicial con respecto ás tendencias, non debería ser un motivo de manifestarse en contra ou considerar que non é o momento ou considerar que non é o momento de falar destas cosas. Se me permiten ambos os dous, es que restan 10 minutos, parece que non, pero o tempo voa. Entón quería retomar precisamente dende a perspectiva inicial da convocatoria. Pregunto ao representante de SOS Desaparecidos e logo tamén ao representante da Garda Civil. Agora, despois do caso Diana Quer, que posibilidades reais haberá de reabrir determinadas investigacións en outras desaparicións, xa sexa no caso do seu fillo ou outros que estamos a ver precisamente agora a través da televisión de outros desaparecidos dos que vostedes, SOS Desaparecidos, están permanentemente lembrando eses casos. Pois eu espero que se reabran e polo menos que se intensifique esos casos. La investigación. La investigación de todos esos casos. Por lo menos que... Ten constancia de que algún caso reabriuse xa ou aínda non? De que yo sepa, no. Se están intentando que se reabran algunos. Y otra cosa, lo que decían los compañeros de la Fuerza de Seguridad del Estado, yo sé que ellos hacen todo lo que son personas y son humanos y se vuelcan en su trabajo. Ahora, a lo mejor hay falta de medios y que se utilizan en otros casos y no se utilizan. De ahí que la gente le diga hay casos de primera, casos de segunda, porque no se utilizan en todos
Víctor Manuel, sí. Por a miña parte, eu penso, estou convencido de que non se pechan, quedan en stand-by, pois, porque nós traballamos con indicios, que a veces constitúense en probas, que son as que despois se presentan a un xuez de instrucción, un tribunal, e son o que a fin de contas pois van chegar a decir se hai condena ou non hai condena. Constalle, porque os seus xefes na rolda de prensa están especial, sempre presentes. Esas persoas, tanto no seu caso como as anteriores, eses casos están permanentemente presentes. Que ocorre? Que cando se esgota a línea de investigación, pois queda, claro, non hai nada que presentarlle ao xuiz. E aí chegamos a veces, pois, fruto da casualidade, fruto de outro tipo de cousas, pois sí, é certo que se volven reactivar, pois apareceu algo, automáticamente se rescatan eses que están aí pendientes, que ninguén se esquece de que están aí, e é certo que pasa, que non están a mellor nos medios de comunicación, que ao fin é o altavoz de toda esta historia, son os medios de comunicación quen saca a palestra. Evidentemente. O noso traballo sempre é un traballo que buscamos sempre o contrario, buscamos sempre que non haxa este interés mediático, porque iso induce precipita a veces, e esas precipitacións, conlevan pois a ter erros. Podemos, por exemplo, falar do caso de Rocío Baninkoff, que foi condenada e ingresou en prisión. Sí, unha persona que finalmente non era. Porque houve moita presión e bueno, pois ao final, pois todos somos humanos e todos pois temos corazón e a veces pois nos nubla, non? E despois, claro, a familia pois insistía en que era unha persoa determinada e esa persoa era, despois descubriuse que non. Quero dicir que neste caso nós temos que traballar sempre con indicios e ata onde nos leven, e se non chegan... Completamente de acordo, pero foron os seus xefes en esa rolda de prensa tan especial, porque eu non vira en toda a miña trayectoria profesional, eu non lembraba unha rolda de prensa como la de outro día, con 2 mandos da Garda Civil, levando a voz cantante e deixando que o delegado do goberno mellor estivera calado. Foi especial, singular, e foron eles os que dixeron esa rolda de prensa que ían a revisar unha serie de casos. Precisamente, na comarca do Barbanza, Javier, teño entendido que hai como unha veintena de casos que están de agresións sexuais que están pendentes de esclarecemento, verdade? Realmente se contabilizan, y según fuentes oficiales, se contabilizan 200 en los últimos 10 años. Se empieza a contabilizar a partir de 10-12 años, se empieza a contabilizar a partir de la presunta violación a la cuñada de Enrique Buingey, ¿no? A partir de ahí, a través de la compañía de Noia, del cuartel de Noia, que es la compañía que bueno, es el puesto principal de la compañía, que incluye Barbanza, Ría de Muros, Noia y parte de Padrón, Negreira, bueno, es un área geográfica bastante grande, quedan 20 sin resolver. Y se está mirando. Lo que pasa es que, bueno, como bien saben los compañeros, una cosa es el recorrido policial y otra cosa es el recorrido judicial. Tú puedes presentar una serie de diligencias en donde mantienes una tesis inculpatoria y que luego, pues, en el juzgado de primera instancia, de primera instrucción, tenga recorrido, se recurre en la audiencia, te lo tumben. Quiero decir, hay que atarlo muy bien. Volvemos al caso de Diana Quer. Si José Enrique Buingey estuvo señalado con diligencias practicadas en donde él era el único protagonista, entregadas en juzgado, y el juez en abril se ve en la necesidad, para no quemar los plazos de instrucción, de decretar el sobreseimiento temporal, creo que con eso está todo dicho. Cabe pensar que o caso o esclarecemento de Diana Quer alenta a esperanza de familias como as que estiveron aquí neste mismo plató previamente a esta tertulia ou non? É unha pregunta aberta para os 6 que estamos a rematar ya prácticamente este programa de hoxe. José Freire. Eu creo que en tanto en cuanto non haxa novos datos sobre unha investigación concreta, non vai a... Aparte que... Ni sequera pola presión mediática, policial, política, social... Enumeraba antes o tema dos nenos de Córdoba, da Mariluz de outro lado, de toda esta xente. Eso xa... Alguén se acorda xa deso. A verdade, vivimos
tan a prisa que axiña nos esquecemos de cousas tan graves como esta. E dentro de un mes e pico, nadie falará desto hasta que volva a ocurrir outro caso, entonces volveremos outra vez, volverános a xuntarnos aquí e volveremos a falar do mismo tema, non? En eso tes toda razón. E Diana Kerr só esquecerá moito máis pronto que tarde, lamentablemente. E unha das tarefas que nos queda pendente, que eu creo que é moi importante, é facer os seguimentos. Que se faga seguimentos de que está pasando, non só cas persoas, sino cos condenados, que en este momento hai pois todo un elenco de homes que o millor si notaran que había algún tipo de seguimento no que na súa, incluso na execución das súas condenas e demais, pois as cousas serían diferentes. Eu agardo que polo menos isto remova os orzamentos do Estado e destinen máis recursos. Si se destinan máis recursos, sí que se poden abrir casos, porque se trataría de máis xente traballando alrededor deses casos. Entonces, co que hai, non? Co que hai, o que vostede di é absolutamente claro, é o que hai, pero si se destinaran máis recursos, sí que se podería facer un traballo moito máis exhaustivo e mellor. Dentro do ámbito da violencia de género, atopámonos, falábalo antes, atopámonos os que nos dedicábamos a isto, os que nos dedicados a isto todavía, pois cunha serie de atrancos. Ten en conta que a maior parte dos delitos por violencia de xénero se cometen na intimidade do fogar. E é moi difícil que a policía e a Garda Civil teña conocemento do que está a pasar aí. E por moitas leis que poñamos, por moitos protocolos, podremos reducir o número deses feitos? Evidentemente que sí. Pero o macho da especie humana vai seguir sempre sendo o macho da especie humana. Igual que cando estábamos no Cromañón. Sacándose dese perfil. Despois outras cousas. Estamos a rematar, señores. A veces se está poñendo o punto sobre os medios materiais humanos e a veces tamén, moi importante, son os legislativos. Os legislativos son fundamentais. Pero temos unha lei do 2004 que está sin cumplir, que si se cumplira, e da do 2009 galega, que mellora a do 2004 porque había experiencia previa, está sin cumplir. Solo con que se cumpla a lei, o avance era inmenso. A pregunta do moderador, que era... Si haberá un antes e un despois. Exactamente, si haberá un antes e un despois. A verdade é que considero que non sea que haxa un antes ou un despois, sino que o que temos que ter en conta, que é o que dixen xa antes, é que todo temos que ser, en certo modo, optimistas, cara que nun momento determinado todo ese traballo desenvolvido polas forzas de corpo de seguridade e pola administración de xustiza chega ao seu fin. Certo é que existen os delitos perfectos porque algúns deles quedan sin resolver in eternam. Pero tanto o caso de Diana Kerr como daquela rapaza de Viana do Bolo demostran que con bo traballo, con paciencia e cunha pizca de sorte que sempre ten que haber, non ten por que pasar ao cabo dun ano, 2, 5 ou 10. É posible, é dicir, por que non nun momento determinado estas persoas que os estiveron aquí no plató poden chegar a saber cal foi a sorte dos seus seres queridos. E non esquezamos incluso a derradeira posibilidade, nefasta posibilidade, pero a derradeira posibilidade que é a da prescripción dos delitos. É dicir, a que prescrito o delito, ao final, chegue a verdade. Venceslao? Bueno, yo no sé si hay un antes y un después. Yo pienso que sí que hay un después. Un después porque en estos casos la ciudadanía está más sensibilizada, colabora más y pienso que, matizando algo de los cuerpos de seguridad, también se sensibilizan más, se toma más en serio desde el principio, porque no estoy tan de acuerdo con lo de las 24 horas, aún sigue habiendo algunos lugares, no digo todos, y es una minoría, por suerte, de que te dicen espera denunciar mañana, hoy no denuncies, y eso tiene que, o sea, las 24 horas, las primeras horas son imprescindibles, sobre todo cuando hablas de gente mayor, niños, o sea, menores de edad,
gente mayor con problemas de demencia, que esos primeros momentos de actuación, desde que la familia se entera de la desaparición y va a hacer la denuncia esa en ese momento, hay que poner todos los medios que haya en ese momento, en ese lugar, disponibles para localizar a esa persona. Pechas ti, Javier, con brevedad. Bueno. Antes o despois de Diana Kerr? Yo creo, bueno, soy optimista por naturaleza y me gustaría que si fuera. La experiencia nos dice que ya no solo en Galicia, en España se han dado desapariciones, que han derivado en auténticos crímenes. Yo, el primero del que tengo constancia por una cuestión de edad es el de las niñas de Alcácer. Aquí se han citado otros 7, 8 casos sin resolver, amén de las 3 hermanas de 3 desaparecidas. Y yo no he visto que nadie haya movido un dedo. Yo creo que la clave está en el Ministerio de Justicia, que tiene que ir de la mano con el Ministerio del Interior, y hasta ahora veo que van por caminos separados. Pois non sei se haberá ou non un pulo para o optimismo ou non despois deste Contrastes de hoxe en Canal Rías Baixas a propósito do caso Diana Kerr e outros sobre os que precisamente puxemos hoxe o foco en este programa. Moitísimas grazas aos 6 pola vosa presenza, pola vosa participación, pola vosa colaboración, polo voso tempo, que é tarde ya. Grazas a todos, ata o vindeiro programa. E, por certo, a engadir un agradecemento especial a Pinturas Alborado, unha firma de referencia en Pontevedra que dende hoxe é patrocinador deste programa. Agradezo especialmente porque é un apoio importante a la aposta pola televisión local que fai Canal Rías Baixas. Boas noites, ata a semana que ven.